Vamos a ver o funcionamento do noso panel interactivo. Para encender o panel interactivo debemos pulsar o botón que se atopa aquí abaixo. Unha vez encendido o panel, entramos no apartado de configuración. O primeiro que atopamos na configuración é o apartado de conexión inalámbrica e redes. Aquí podemos conectar ao noso panel vía Wi-Fi, aínda que é recomendable unha conexión vía LAN. Temos tamén a opción de compartir pantalla e no apartado de visualización temos a opción de compartir pantalla a través dun cable HDMI. Tamén no apartado de preferencias, se entramos en idioma, podemos configurar o noso panel e poñelo no idioma que nos interese atendendo á nosa materia. Unha das aplicacións que é máis probable que utilicemos nas nosas materias unha vez cheguen os panéis é o apartado de whiteboard. Esta ten un funcionamento similar a unha pizarra tradicional. En ela non só podemos escribir, senón que ademais podemos subir os nosos materiais á aula virtual que teñamos co alumnado. Se queremos escribir, só temos que darlle ao rotulador, seleccionar a cor que nos interese, neste caso a cor negra. Temos aquí o tamaño do noso pincel e tamén a opacidade do mesmo. Vale, outra ferramenta interesante é a ferramenta de borrado, temos que dar aquí abaixo a rumiña, ou ben seleccionar o obxecto que queremos borrar e darlle ao papel. Outro apartado interesante é o apartado de figuras xeométricas, sobre todo pois, en clases de matemáticos, ou se queremos facer algún esquemiña. E sobre ele pois, podemos ir organizando, escribindo, pois, clase 1 ou tipo 1, o que queiramos. Se, por exemplo, estamos en clase de música, outros elementos interesantes é cambiar o fondo do que sería a pizarra. Clicamos aquí abaixo e vamos a este apartado de aquí. Podemos, por exemplo, poñer un pentagrama. Vemos aquí que nos dá a opción de aplicar en todas as páxinas ou só nesta páxina. Vamos a aplicar só nesta páxina e xa temos a opción do pentagrama. Agora, queremos engadir outra páxina, só teríamos que pulsar na páxina e no máis e aquí abaixo. E teríamos a mesma páxina co pentagrama. Queremos cambiar o fondo, volvemos este apartado de aquí e vamos, por exemplo, a facer un mapa conceptual. A propia aplicación xa nos ofrece distintos tipos de mapas. Mapa mundi ou, se quero facer un esquema máis tradicional, esta opción de aquí. Se clicamos na carpetiña amarela que temos aquí abaixo, damos a opción de guardalo como un arquivo editable, se queremos seguir a nosa clase na próxima sesión, ou ben guardalo directamente e subirlo a aula virtual. Tamén temos a opción do código QR, o cal o alumnado escaneando e tería a oportunidade de ver o que escribimos nesta pizarra. Vamos a ver outras aplicacións que les poden interesar a hora de dar as nosas clases. Vamos á casiña que encontramos aquí, no apartado baixo do panel, desplegamos o menú e damos a Office Suite. Office Suite é un lector de documentos sobre o cal podemos escribir. Como ia dicindo, temos a oportunidade de escribir sobre o documento ou resaltar aqueles aspectos que nos parecen interesantes durante as explicacións. Importante. Máis aplicacións interesantes do panel interactivo, Cloudbox, todos estes documentos que creamos, ben no que é a pizarra, no whiteboard ou ben no lector de documentos, podemos subir á nube e así evitamos encher a memoria do que é o panel. Máis a aplicación de Record para gravar as nosas sesións. Unha das principais vantaxes dos paneis interactivos é que ten absolutamente todo integrado, podemos utilizar
utilizar como unha pizarra, como un ordenador. Aquí podedes ver no menú de aplicacións que ten o seu propio navegador e ten tamén o xa coñecido navegador, o Chrome, que empregamos todos nas clases. A maiores diso, os panéis suelen vir con un mando a distancia, co cal podemos encender, apagar, regular o volumen e incluso ten un botón de bloqueo no caso de que teñamos que, por alguna circunstancia, salir da clase e evitar algún problema co alumnado. E ata aquí o noso tutorial sobre panéis interactivos.